O lume orixinábase ao redor das 6 da tarde nunha vivenda deshabitada no lugar de Viñas, na parroquia de Artes. Unha chamada dun particular ao 112 alertou os equipos de emerxencia, que se desprazaron rapidamente para iniciar os labores de extinción do incendio. Cando chegamos ao lugar comprobamos que se trataba dunha vivenda antiga e deshabitada, na que podemos ver pois que estaba o incendio completamente desenvolvido. Salía o lume polo teito, polas ventanas, etc. O resto do tempo estivemos intervindo primeiramente desde o exterior por culpa de que a vivenda estaba bastante, como dixen, bastante afectada polo incendio, aparte que a estrutura interior era de madeira. Entonces se extingueu prácticamente toda desde o exterior. Despois facendo por último, xa cando estaba extinguido, o último control e verificación da situación, digamos que xa un pouco máis digamos que ao redor da vivenda, non? A Policía Nacional investiga a posible orixe do lume, aínda que todo apunta a que puidera ser intencionado, xa que a vivenda en cuestión leva moitos anos abandonada.